Que tal? Boas noites. Retomamos agora o pulso a actualidade centrándonos na boa vila e na súa contorna. Comeza Pontevedra ás 10. Os Reis Magos do Oriente estiveron ao longo de toda a xornada en diversos puntos de todo o país. Un deles foi o Pazo de Mugartegui en Pontevedra. Ali Silvana Moril, a nosa compañeira da delegación de Canal Rías Baixas na Boa Vila, tivo a oportunidade de entrevistar as súas majestades que, por certo, deixaron unha mensaxe moi clara para os máis pequenos da casa. Que tal, Dani? Moi boas noites a ti e boas noites a todos os telespectadores do canal Rías Baixas nesta tarde noite máxica pros pequenos e para todos os membros da familia. Sen dúbida alguna, xa estamos en moi boa compañía. Temos unha entrevista en exclusiva con Melchor, con Gaspar e con Baltasar, que o teño aquí o meu carón tamén. En primeiro termo, Gaspar, estamos descansados para esta longa noite. Contanos un poquinho. Sí, chegamos onte a noite xa, cos camelos, para parar todo. Agora temos os pases traballando para despois a noite deixarlle a todos os nenos os agasallos que nos han pedido. Porque pola tarde temos cabalgata, pola noite a repartir todos os agasallos. Moito traballo temos por diante, non? Estamos afeitos, xa son moitos anos. Son moitos séculos afeizando isto, entón é o único día que traballamos tamén o ano, entón, bueno, pero estamos, para eso somos magos, para ter todo preparadiño para esta noite, para todos os nenos do mundo, non só de Pontevedra, todo o mundo. Todo o mundo. Quería preguntarlle agora a Melchor polos nenos de Pontevedra. Como se portaron? Como se van a portar as súas majestades cos nenos desta provincia? A ver, contenos. Moi ben, son nenos moi bons. La inocencia o que ten, que a veces un poquinho es así, pero son moi bons, eh? Así que carbón nadiña aquí en Pontevedra, verdade? Bueno, Baltasar a lo mejor, pero de caramelo. De caramelo. Temos aquí a Baltasar, xa para rematar, que mensaxe lle enviamos a todos os nenos que nos estén vendo neste día tan especial? Que mensaxe lle enviaría a vostede? A ver. Antes de todo, feliz año nuevo y estamos deseando todo lo mejor de este año. Y otra parte es que hemos venido, como todos los años, con muchos regalos, cargados de regalos como siempre. Estamos para repartir, no hay que preocuparse, con la lluvia ya no puede con nos y vamos a hacer el trabajo como siempre. Bueno, xa para rematar, que lle decimos aos nenos que vos deixen ao lado da árbore? Que vos gusta a vos? A ver. A mí, como voy un poco viejiño, ya con leche y un poco de galletas blanditas, ya me checa. Bueno, pues con esa petición quedamos. Baltasar, Gaspar e Melchor, moitísimas grazas por atender o canal Rías Baixas, un auténtico placer. Feliz ano a todos. Feliz ano, moitísimas grazas. E todos vostedes o saben, cediño pra cama, que as súas majestades teñen moito traballo que realizar ao longo desta noite. Ademais de conversar coa nosa compañera Silvana, os Reis Magos tamén recibiron a centos de nenos que se achegaron ao Pazo de Mugartegui para lembrarlles as súas peticións para este ano. Nervios, emoción e moita maxia. Iso foi o que puidemos ver esta mañá no Pazo de Mugartegui, onde centos de nenos agardaban ansiosos a chegada de Melchor, Gaspar e Baltasar, que chegaron preto das 11 da mañá en coches e acompañados do séquito real, onde tampouco podían faltar os seus camelos. Os peques estiveron agardándoos cos brazos abertos para lembrarlles cales son as súas peticións para esta noite. Un diario de Ladybug. Un diario de Ladybug para escribir moitas cousas, sí? Sí, y secreto. El FIFA 18, una Xbox One, 4 juegos. Cantas cousas e te foche moi bo para que che traia todo iso? Sí, una bicicleta roja y un Monopoly y un coche de estos que anda por arena, tierra y hierba. Una bici azul con rodines, un enuco y también le pedí nada más. El cohete de Playmobil y la nave de Playmobil. Pues le pedí muchos juegos de mesa y un disfraz. E os políticos, a concelleira de festas e o alcalde da cidade tamén aproveitaron a ocasión para facerlles chegar as súas peticións aos magos do Oriente. A ver, desde o punto de vista persoal, bueno, pois que desde o punto de vista de saúde e todo eso vaya ben, que a netiña teña un irmán, xa poder ser un home para ter a parexiña completa. E despois, como alcalde, bueno, pues nos gustaría que o ano 2018 fose un ano de moita actividade, de moitos premios para Pontevedra, de moito emprego para a cidade de Pontevedra
e que sea mellor que este ano 2017, que non foi malo, non foi malo. E o que lle pedimos, como todos os anos, é que os nenos e as nenas de Pontevedra disfruten moitísimo do día de hoxe e do de mañán tamén, e que tamén se porten, que mañán tamén podan salir cos xoguetes á rúa e disfrutar. E eu, persoalmente, o que lle pido é que o 2018 veña cargado de novos proxectos, de seguir tirando de Pontevedra para que o ano que ven, cando veñan os reis, este aínda mellor que hoxe, que xa está moi ben. E os máis pequenos puideron conversar, darlle un bico e lembrarlle o que piden para este ano. Eles, os peques da casa, puideron estar cos 3 reis magos, pero o certo é que cada neno ten o seu rei preferido. Melchor, Por que che gusta Melchor? porque tiene la barba blanca. Muy ben. Melchor, Por que Melchor? Por que che gusta? porque es el que tiene la barba blanca y el más mayor. Baltasar. Por que Baltasar? Porque Baltasar siempre trae los regalos más grandes. Estoy entre dos, Entre dous, entre cales dous? entre Melchor y Gaspar, Por que che gusta Melchor e Gaspar? porque Baltasar me da un poco de miedo. Melchor, Gaspar e Baltasar traballaran arreo nesta noite máxica para que ningún neno se quede sen xoguetes neste Nadal. E son moitos os que ultiman as compras de reis nesta xornada. As xogueterías traballan arreo nestes días, sei que as vendas en comparación coa chegada de Papá Noel se duplican coa dos Reis Magos. A cidade de Pontevedra semella ser máis das súas maxestades e iso é algo que se note moito nas caixas que fan nestes días. Melchor, Gaspar e Baltasar tomaron boa nota de todas as peticións, pero sempre hai algún rezagado que se lembra a última hora de aquilo que desexa. Por iso, dende as casas, ás veces, teñen que botarlle unha man ás súas maxestades. máis ou menos, foi un pouco experimento porque non pediron nada en concreto, que son moi pequeniños, entón penso que lles gustará. Parece que sí, tamén pasame como a ela, é moi pequeniño, ainda non pide nada concreto, pero bueno, hai 3 días que di que quero unha guitarra, así que nada, guitarra. Non teño moi claro aínda que vou comprar. Todavía non tes moi claro? Un regaliño pequeno de última hora. E para un niño pequeno? Sí, para unha sobrinha. Sí. Que la pide xa ou de momento non pide? Bueno, pediu máis por Papá Noel, e agora o que lle toque. O que lle toque, sorpresa, non? Sí, sorpresa. Hoxe estivemos na xoguetería Dindón, que nes ano tras ano saben que estes días son de moito traballo. Sí, estos días sí, Papá Noel estuvo un poco parado, en general todo el comercio se quejó de eso, la venta en internet aumentó también, pero bueno, estos días muy bien, la verdad, mucho movimiento, mucho trabajo, bien. Son de moito traballo, xa que tal e como nos indican estas profesionais, en Pontevedra somos moito máis de reis que de Papá Noel. Sí, el doble, a lo mejor o más, incluso más, sí. En este Nadal, os regalos máis demandados nas xogueterías son os seguintes. Tienes la Helio L, que es la muñequita esta que tenemos ahí, el Hachimal también, los bebés llorones, depende para qué edad, pues tienen éxito diferentes cosas. Hay muchas cosas agotadas ya desde Papá Noel. Incluso hai cousas que están esgotadas dende Papá Noel. A lo mejor el Monopoly electrónico, cosas así más nuevas que salieron este año, de eso ya nada. Cosas que van a catálogo, por ejemplo, de eso casi nada, ya cosas para niñas de uñas, cosas de todo. Na xoguetería saben que nestes días as familias teñen que botarlle unha man aos Reis Magos. Son os días de máis vendas do ano. Sí, los 2 últimos días, ayer y hoy, son los que más. La gente siempre espera última hora, siempre queda algo. Os nenos poden dormir tranquilos, que Melchor, Gaspar e Baltasar, de seguro, se portarán moi ben nesta noite máxica do ano. Falamos agora de turismo. A provincia de Pontevedra contou cunha ocupación media do 40% no mes de decembro. Trátase de 10,5 puntos máis que no 2016, o que converte a decembro do 2017 no mellor mes da última década en canto ao turismo. A presidenta da Deputación de Pontevedra deu a coñecer esta mañá os datos turísticos que nos deixou o mes de decembro. Carmela Silva dixo que a provincia contou cunha media do 40% de ocupación, 10,5 puntos máis que no pasado ano, o que converte ese mes de decembro ou do 2017 no mellor da última década.
Hai que ter en conta que falamos dunha temporada de porcentaxes que non son elevadas en canto a ocupación hoteleira. O mes de decembro non é dos meses nos que máis visitantes veñen ás Rías Baixas e, ademais, pois case o 30% dos establecementos permanecen pechados nestas datas, por lo tanto, o 40% de media é un dato moi relevante, repito, 10,5 puntos máis que en decembro do 16. Por comarcas, Caldas contou cunha ocupación media do 80%, o Salnés do 45% e Pontevedra de máis do 30%. Datos que foron, se cabe, máis positivos na fin de semana do 31 de decembro. Se falamos da fin de semana do 31 de decembro, fin de ano, hai que decir que esa semana registraronse porcentaxes de ocupación de máis do dobre que o resto do mes. A media da provincia sitúase rozando o 60% de ocupación nesa fin de semana de fin de ano. Neste caso, a comarca coa porcentaxe máis elevada foi novamente Caldas, 100%. O Salnés contou para fin de ano cunha ocupación media do 60% e Pontevedra de máis do 40%. O turismo rural deixou datos positivos para a provincia cunha ocupación mediana fin de semana de fin de ano do 50%. O perfil do visitante maioritariamente proceden de España, 88%, Madrid, Barcelona e Áraba son as localizacións que máis visitantes trouxeron á provincia de Pontevedra. No caso das persoas estranxeiras, o 12% restante meirán de parte Portugal, Alemanha e Argentina. O 45% das e dos turistas que chegaron ata a nosa provincia teñen entre 35 e 65 anos e aloxáronse en hotéis por un período medio de 4 a 6 días, tamén aumentando o número de días que soen ter ocupación os hotéis nestas datas do ano. A presidenta da Deputación dixo esta mañá que é moi importante continuar facendo promoción da nosa provincia. Carmela Silva adiantou que entre os días 15 e 16 de xaneiro presentará a aposta da Deputación Provincial para unha nova edición de Fitur, unha cita onde xa adiantou que estará moi presente a desestacionalización en Pontevedra. A presidenta provincial anunciou esta mañá que dende a Deputación asinaron 6 novos contratos para naves e oficinas no polígono de Barromeis. Isto significa que o 100% das naves e o 79% das oficinas xa están ocupadas neste espazo. Que significa isto? Que con estas novas adxudicacións para o Viveiro de Barro xa están ocupadas as 16 naves do Viveiro, xa non hai naves a disposición. E nas oficinas temos ocupadas 19 dun total de 24. Por lo tanto, o 100% das naves ocupadas, o 79% das oficinas, un 90% do total dos espacios do viveiro de Barro. Carmela Silva quixo amosar a súa satisfacción polo bo funcionamento que están tendo este polígono de Barromeis. A presidenta dixo ademais que é moi positivo que a meirande parte das empresas que se están asentando neste espazo son innovadoras. Silva dixo que este é un dos mellores agasallos de Reis que podría ter, contar con 6 novas empresas instaladas neste polígono que conta xa cunha ocupación total do 90%. O día deixa máis noticias en Pontevedra que repasamos de contado. 8 candidaturas concorren os Cidade de Pontevedra, 4 marcanse na categoría de persoa físicas, do psiquiatra Víctor Pedreira, o triatleta Pablo da Pena, o cirurxián pediátrico Javier Cobo e a presidenta da Federación Veciñal Boa Vila, María Luz Fernández. Outras tantas concorren na de persoa xurídica, a Escola de Xadrez Pontevedra, Clínica Médico-Estética Trini Maquieira, Landín Informática e a Mancomunidade de Montes de Pontevedra. Os sindicatos Prosaga e Comisións Obreiras volven chamar a atención sobre a masificación e o colapso que se vive no servizo de urxencias do Hospital Montecelo, coincidindo co pico máis alto da gripe. As plataformas piden solucións inmediatas para rematar cos problemas, como os retrasos que duran horas para a primeira atención ou as agardas nos corredores esperando por camas. Pontevedra continúa gañando poboación. Os últimos datos do Instituto Nacional de Estatística, que datan do 1 de xaneiro de 2017, fixan en 122 os veciños que gañou a capital de provincia. Deste xeito, as cifras indican que a cidade ten 2.347 habitantes máis que hai unha década. Pola contra, concellos da contorna como Poio ou Barro perden poboación, 30 e 47 respectivamente. Como cada venres toca analizar a actualidade dende a perspectiva do noso compañeiro Eugenio Giraldez.
Saúdos, queríamos auga, aquí temos tazas de abondo. Hai que ver como se recuperan ríos como este, o Lérez, coas choivas que están a caer. Nese punto, nese salto de pedra, hai un mes e medio, eu estaba de pé, falando das consecuencias da seca. Hoxe en día, a altura do río é de 4 metros, e o caudal multiplicouse de 3 metros cúbicos por segundo a superar os 40. Evidentemente, o Lérez está en plena forma. A situación mellorou de tal xeito que incluso agora mesmo a captación de auga para Pontevedra e os concellos que dependen do abastecemento da capital realízase aquí. Estamos no embalse do Pontillón do Castro. Está cheo a reventar. E por que se colle a auga do embalse e non do Lérez? Para evitar que se malgaste, ao fin ao cabo, sempre teremos esta reserva por se acaso. Estamos ao carón da praia da Calzada, a única de España que ten bandeira azul. O río Verdugo está desbordado. Hai tan só unas horas a enchente inundaba por completo este aparcamento contiguo. É un símil de como se atopa a paciencia dos veciños de Ponte Caldelas ante os riscos que supón o pretendido trasvase do río Verdugo cara a favorecer a Vigo e a súa bisbarra. Non só Ponte Caldelas con alcalde socialista, tamén Pontevedra con alcalde do BNG, e Soutomaior con alcalde do Partido Popular están preocupados por los posibles efectos negativos que tería esa obra hidráulica nos seus respectivos intereses. Agardemos que saiban facer as cousas axeitadamente desde a Xunta de Galicia, porque ata de agora dá máis ben a sensación que esqueceuse dos intereses destes povos en favor exclusivamente da poderosa urbe viguesa. Boas noites. Rematamos, señores, queden connosco porque nuns minutos Canal Rías Baixas valles ofrecer un programa especial de Reis no que recollemos os mellores momentos que de nin máis ni menos 9 cabalgatas da zona, entre elas tamén a da cidade de Pontevedra. Pasen boa noite de Reis. Ata luns.